A industria galega do deporte é un sector de referencia que conta con 1,3 millóns de persoas que practican deporte de forma regular, 300.000 licenzas federativas, 15.000 profesionais, 2.500 empresas vinculadas de xeito directo ao deporte, 58 federacións deportivas, 11.000 entidades deportivas, 250 grandes eventos deportivos, 1 millón de visitantes ao ano en torno ao turismo deportivo. Neste contexto nace o Clúster da Industria do Deporte e o Benestar de Galicia, que aglutina todas as entidades relacionadas coa cadea de valor do deporte, co obxectivo de situar a industria deportiva galega nunha posición de liderado competitivo e sostible a nivel global, contribuindo ao progreso e á calidade de vida da nosa contorna. O clúster ten 3 liñas de acción principais: de recoñecemento da valía do noso sector e das capacidades da nosa industria a través de diferentes mecanismos como convenios de colaboración, relacións institucionais; de influencia do clúster como agrupación do sector para demandar melloras que teñan repercusión en toda a sociedade mediante incentivos fiscais, mellora das infraestruturas deportivas ou o Observatorio Galego do Deporte, por exemplo; e de accións de alto impacto que axuden a sumar practicantes para acadar unha sociedade mellor, como o Plan 2 millóns. O Plan 2 millóns é un reto común para acadar un propósito colectivo: aumentar os niveis de práctica de actividade física en Galicia, sacando as 700.000 persoas galegas da inactividade para acadar os 2 millóns de persoas activas e saudables na nosa comunidade que nos sitúen nos estándares nórdicos de saúde e calidade de vida. Poñendo o foco especialmente nos colectivos vulnerables, como a adolescencia, as discapacidades, as persoas maiores, migrantes ou con patoloxías crónicas, posto que contan con niveis máis altos de sedentarismo debido a maiores barreiras no seu acceso ao exercicio físico. Sabemos que a actividade física é un motor do desenvolvemento dos territorios. O nivel de práctica deportiva é un dos mellores indicadores de sociedades desenvolvidas porque implica desenvolvemento en educación, en infraestruturas, en tecido social e asociativo, en valores e, sobre todo, leva emparellado unha sociedade máis saudable repercutindo dun xeito relevante no aforro sanitario e na calidade de vida. Por iso, o Plan 2 millóns daría lugar a 700 millóns de euros en aforro en custes sanitarios, reducindo o risco destas 700.000 persoas de sufrir enfermidades derivadas da inactividade física e aumentando en 140 millóns de euros ao ano o volume económico da industria do deporte en Galicia, creando á vez 2.000 postos de traballo na nosa comunidade. Para que o Plan 2 millóns sexa un éxito, necesita dunha análise continua dos datos do sector e a digitalización deste, infraestruturas deportivas de calidade, incentivos fiscais, recoñecemento da profesión e a colaboración público-privada en torno ás liñas tractoras, calidade de vida, lonxevidade e patoloxías crónicas. Precisamos ser unha sociedade máis activa, saudable e inclusiva, e o Plan 2 millóns é o camiño para acadalo. Cun impacto directo no benestar físico e mental das persoas, a reducción de custos sanitarios, a xeración de emprego e o fortalecemento do tecido social e asociativo, o plan ofrece beneficios reais para todas as galegas e galegos. Aumentar os niveis de actividade físicas non só nos sitúa como referente de desenvolvemento e calidade de vida, senón que tamén garante un futuro máis sostible e próspero para as vindeiras xeracións. Úneste ao Plan 2 millóns?